O foco de lume originado en Saiar Caldas arrasou a noite do domingo unhas 300 hectáreas da zona forestal da súa comunidade de Montes. Por sorte non houbo que lamentar danos persoais nin materiais, pero todo este patrimonio natural quedou totalmente asolado. Agora hai que pensar no mellor e máis eficiente xeito de proceder á súa rexeneración, porque aquí tampouco todo vale, tal e como nos explicou esta mañá o presidente da comunidade de Montes de Saiar. Hai que ter moito cuidado cas sementes, porque din que poden vir no medio das sementes algunha que non é apropiada para a zona, non? Entón din que en caso de que se faga, que sean con produtos daqui da terra, non? O máis próximos posibles. Non? Para eles, agora mesmo o prioritario é intentar salvar a madeira que quedou tralo paso do lume. O primeiro que temos que facer, o fundamental, é intentar sacar a madeira canto antes. Non, porque é o básico, porque sobre todo nós, que o 90% da madeira que se nos queimou era pino. Un pino de por menos 22, 23, 24 anos, eso en 2 ou 3 meses, como quede no monte, despois sí que non vale para nada. Non ten valor xa comercial. Entón temos que intentar que a Xunta nos dé a autorización, as recomendacións pertinentes para poder sacalo. Agardan que a autorización chegue a próxima semana, un documento que ven acompañado de varias indicacións para que o traballo se faga baixo control. Pois non sei, non podemos meter máquinas moi pesadas, temos que ter cuidado cas pendientes pola escorrentía. Home, depende moitísimo de se chove moi fuerte ou non, para que non leva a capa toda que queda aí, non? A espera de recibir a autorización da Xunta, os comuneiros agardan tamén a convocatoria das axudas da Administración Autonómica para poder recuperar as 300 hectáreas e salvar o monte un ano máis.